son do custo da pizarra. Traballo concretamente no laboratorio da Fundación da Pizarra. Traballo con pizarra marcado C, facemos ensaios a pizarra. Tamén agradecer a Universidade por pensar en nós para estas charlas que interesanos moito. Xa directamente estamos falando agora con esas dúas fotos que non gusta velas, pero que son a realidade. Nos estamos constantemente pensando en que facer con esos residuos de pizarra. Agora, co tema das minas, por exemplo, xa está bastante máis controlado, porque o que sale da mina entra outra vez a mina, volve a quedar aí. Pero están as escombreras antiguas, é un problema que non gusta falar del, pero sí que está aí. Estamos facendo sempre que hai un estudio deste estilo, colabórase porque interesa. Fixes os estudios de, acordome non fai moito, dun de sustratos de feito para abonos, pensamos en facer con mezclas de cementos, moitas cousas, a ver, sempre hai unha limitación, hai moito máis escombro do que realmente se pode manejar. Pero bueno, que todo o que se pode utilizar, estamos de acordo con eso. E a pizarra non solamente se ten que utilizar para cubertas. En cubertas está moi bonita, todo eso, pero a pizarra podes utilizar para moitas cousas. Puxemos en contacto con nós, darle moitas gracias a Javier, para falar un poquinho do que son as características da pizarra e o que esas características da pizarra poden axudar a isto. Por iso me gustou a pregunta que fixou a compañeira do tema da temperatura da pizarra, que falaremos un poquinho deso cando falemos das características da pizarra. Para falar da pizarra, pois temos que falar tamén que das características temos que falar de por que son así. Que é a pizarra? A pizarra é unha roca metamórfica, de entrada. Que é unha roca metamórfica? Partimos de unha sedimentación. A pizarra formouse, estamos falando de fai 500 millóns de anos, os procesos geológicos son moi largos. Entonces, estamos falando de sedimentos, produto da erosión da rocha, que van polos ríos e acaban en concas marinas ao largo de centos de miles de anos. Esos sedimentos son de arcilla, generalmente, casi todos. Algúnas veces teñen outros componentes, como poden ser as arenas, pero en general son arcillas. E as arcillas teñen forma plana, son filosilicatos, entonces vanse poñendo ano tras ano. Esa sedimentación, ao largo de centos de miles de anos, vanse facendo o que é a sedimentación en sí, unhas encima de outras, e co paso do tempo tamén empeza o metamorfismo. O metamorfismo é cando se produce presión e temperatura. E no caso das pizarras ten que ser un metamorfismo de baixo grado. Unha temperatura entre 200 e 400 grados centígrados e unha presión entre as 2000 e 7000 atmósferas. E son características moi xustas, por iso a pizarra non está en todas partes, por iso a pizarra non é como calquera outra roca metamórfica. Con esas condicións temos moitas láminas de sedimentos, un detrás de outro, que por iso a pizarra é, como se fose unha braxa de cartas ou un taco de folios. E despois dese metamorfismo, estamos falando sobre 400 millóns de anos, aparecen os movimentos tectónicos. Por iso a pizarra aparece en moitos outros sitios. Cal é a composición da pizarra, desas arcillas? A pizarra, no seu 95% é cuarzo, feldespatos, micas e cloritas. O cuarzo e os feldespatos sabemos que son graus, son na súa maior parte de silicio, e o que lle dá esas capas a pizarra son as micas e as cloritas, que son filosilicatos planos. Outro 5% son minerales accesorios, como turmalina, circón e rutilo, e secundarios, que son os que aparecen despois do metamorfismo. Cales son os minerales secundarios? Que xa conocemos. Os sulfuros de hierro, os carbonatos e o carbono. Que realmente son os secundarios que están en un 1%, un 2% da pizarra, os que se van a dar ese color e esas características moi especiales que falamos das pizarras, ou as verdes, as rojas ou as negras. Seguimos. Cales son os tipos de rocha de cubertas? Que son as metamórficas. Temos 4 tipos. Aquí en Lugo temos dos tipos, ademais. E temos os 4 colores que aparecen. Temos, cando son un metamorfismo de baixo grado ou que non existe, son os que se chamamos as metalutitas. Que é unha metalutita? A pizarra brasileña, que tanto falamos e que ponemos por aquí. Son pizarras que realmente non sufren metamorfismo. Son simplemente os sedimentos un encima de outros facendo presión uns encima de outros. Como son esas pizarras? Son pizarras que non esfolian realmente, porque lles falta ese metamorfismo que lle dá a esfoliación ás pizarras de por aquí.
Son pizarras que a veces aparecen como cubos ou cubetas, Minas Gerais, por exemplo, que sale moito na tele. Son unhas cubetas que se van arrancando, hai que serralas a veces para sacalo. Esa pizarra, chamamos de pizarra para cubertas, non é como a pizarra de por aquí, pero sí que se pode esfoliar en algúns casos, porque claro, os sedimentos uns encima de outros, ao final, entre esas capas de sedimentos sempre se pode esfoliar algo. O que pasa é que non van a esfoliar como as pizarras que nos coñecemos, como por aquí. Son pizarras que, por exemplo, unha resistencia a flexión non son flexibles, falando de resistencia a flexión, son pizarras que son máis ben tirando a duras, e esa dureza fai que teñan precisamente menor resistencia a flexión. Son pizarras, ademais, de color mate, non son as como as brillantes que podemos ver por aquí, e teñen unhas características distintas. Se se fan un análisis, o millón non aparecen, pero se se fai un análisis petrográfico, vese ao microscopio, vense esas diferencias. Non son tan adecuadas para os tellados, pero, bueno, cumplen a súa función. Xa estamos o seguinte grado de metamorfismo, cando hai un poquinho máis de presión, un poquinho máis de temperatura, entón xa falamos da pizarra que estamos acostumbrados aquí. Están, sobre todo, as pizarras negras que temos, Valdeorras, Pacios, Fonsagrada, teñen ese metamorfismo, digamos que o xusto grado para facer a tarta. Teñen entre 200-400 grados e a presión adecuada. Son pizarras, son pedras que esfolian moi ben, xa sabemos como son, que son flexibles, estamos falando de resistencias a flexión de que chegan a 70, a 80 veces, hasta 100, esfolian a espesores moi finiños, hasta 3, non houve un momento que había hasta 2 milímetros. Son pizarras que son tan flexibles que podemos, hasta que rompen, podemos facer diferencia, poder ter unha diferencia de 3 ou 4 milímetros hasta que rompe esa pizarra, que realmente non chega a romper, rompe por unha línea e non chega a romper. Eso é o que gusta dunha pizarra, e por iso decimos que os tellados son para moito tempo. Ainda que rompa unha pizarra, non ten porque está comprometida a permeabilidade, que é o que queremos en un tellado. Non queremos que sexa ni moi bonito, ni esas cousas. Queremos que aísle e que se manteña íntegro. Se seguimos con un poquinho máis de presión, un poquinho máis de temperatura, temos cas filitas, que tamén aquí en Lugo temos filitas. Samos, Verdepol, a outra que está non a Verdepol, a outra do lado, Campo de Oso tamén, que son as filitas. Teñen un maior metamorfismo, son máis brillantes, teñen menor resistencia a flexión porque son un poquinho máis duras e teñen escamas, pero tamén non todas poden utilizarse realmente como pizarras para tellado, pero bueno, a pizarra podes utilizar non solamente para tellado, pero que estábamos falando. E xa, no límite dos metamorfismos tamén están os micasquistos. Por aquí, onde máis hai de micasquistos é por a zona de Noruega. Aquí xa non hai pizarrosidade, xa non esfolian como esfolian aquí, con guillo e todo, e chamámoslle esquistosidade. Todas podes utilizar para tellado, todas, pero cada unha das súas características, máis gordas, menos gordas, máis gruesas, con distintos espesores. Como é a composición das pizarras? O que dicimos antes, tanto por ciento de silicio, que estamos entre un 60 e un 70%, aluminio un 15-25%, e o resto son accesorios. Que fai que teñan esa composición da pizarra? Que as pizarras en sí sean inertes. Que inerte, estas escombreras que tanto afean visualmente, realmente non nos están dando problemas medioambientales. O único problema medioambiental que sí, que o visual é o de acabar nos ríos é problemático, o que pasa é que non producen residuos. Comprobáronse por medio de estudios que tanto os residuos que podemos ter nunha pizarra, que generalmente son o azufre, e logo os metales pesados, como falamos, como zinc, cadmio, arsénico, ningún deles, a pesar de ter arrastres nos ríos, fixéronse tomas de muestras deses ríos, non aparecían en límites, algúns nin en límites detectables e outros en límites peligrosos para a saúde. Falando desos minerales que teñen en un 5% en algúns, son os que lle dan o color a pizarra realmente. Por que son negras grises? Porque teñen carbono. Por que son verdes? Porque teñen unha clorita de color verde. E por que son rojos? Porque teñen óxidos de ferro, básico. Non as pizarras
Digo, que son ese 1 e 2% de minerais accesorios que lle dan o color á pizarra e que lle dan tamén algunhas características como podemos falar de eso da temperatura que collen cando lle está o sol. Que ensaios facemos nos a pizarra para ver o que ten a pizarra? Aparte de no laboratorio, nos facemos ensaios, por exemplo, da absorción. A pizarra, polas súas características, que son láminas, planas, ten moi pouca absorción. Dependendo, a pizarra, como falamos aquí, pizarra negra, estamos falando de entre un 0,2, 0,4, dependendo de zonas podemos alcanzar 0,5. É unha característica moi boa das pizarras que dá o tema do aislamiento. O aislamiento que fai permeable. Esa absorción en outras pizarras, como outros, por exemplo, se nos vamos ás pizarras de Brasil, por exemplo, as metalutitas, podemos chegar hasta un 1%, un 2%. Estamos falando de que non están tan xuntas esas capas, hai capas, hai máis aire entre medio, e a absorción é maior. Eso, para un tellado, pois, non é o ideal. Para outros usos, non ten por que ser algo perjudicial. Que pasa? Que cando pasamos un 0,6, facemos ciclos de hielo deshielo a pizarra. Por que se lle fan? Porque, evidentemente, toda a pizarra, toda a auga que entra, se lle estamos facendo ciclos de xeada, calor, xeada, evaporación, comprométese esa pizarra. Pode haber roturas internas en esa pizarra. Que pasa ca pizarra desta zona que ten un 0,4, 0,3? Pois que, como ben dicen a xente xa máis sabe, dice, os lousados, os tellados co tempo curan, están mellor. A pizarra, co tempo, endureces. A auga que se marcha fai que siga cristalizando a pizarra, se una e a resistencia a flexión sea maior co tempo. En general, en casi todas as pizarras. O millón, se falamos de unha pizarra como pode ser a verde, as brasileñas, as chinas, non se ve eso, pero na pizarra Valdeorras, e seguimos dicindo non só Valdeorras, tamén a Fonsagrada e Pacios, ocorre eso. Fixemos un estudio xa con moito tempo e ocorre eso. Podemos falar de, o mellor, hasta un 10% máis de resistencia a flexión, que o que lles pasa. Que pasa? Que nós por aquí, como non temos máis de 0,6% de absorción, non se lle cae normalmente estes ciclos. Iso é algo como que nos interesaba. Outro ensaio que falamos moito da resistencia a flexión. As pizarras son moi flexibles. É o que ten a característica a pizarra desta zona, que son flexibles. Estamos falando de láminas de 3 milímetros, que se facemos resistencia a flexión, obtemos valores de 70. Que son esos 70 ou esos 60? Son os kilogramos que resiste unha lámina por centímetro cuadrado. Temos un 70, pois podemos poñer a unha persona aí encima que non vai ter ningún problema. Que diferencias hai? Por exemplo, temos as verdes. As verdes generalmente e as filitas teñen unha resistencia menor. As de Samos casi non teñen resistencia, son filitas. Estamos falando de pizarras xa con metamorfismo maior, pero en general as negras, os 50, ahora tamén depende, non me gusta falar de modas, pero sí, son modas. Ahora querense pizarras máis gruesas, con un maior espesor. Esas pizarras normalmente teñen unha resistencia a flexión menor. Carbono, carbonatos, exposición a CO2. Que nos importa do carbono e os carbonatos? O carbono que teñen as pizarras son restos vegetais. Ao final é carbono. Non chamamos de carbono, pero carbón elemental. Ese carbono que normalmente estamos falando de un 0,8 máximo, un 1%, xa en casos moi extremos, non é desexable, evidentemente. Nos ensaios que facemos nós, que realmente son ensaios de seguridade, non son ensaios de calidade, ese carbono non pode pasar, está establecido que non pode ser maior dun 2%. En España, ninguna pizarra española chega a un 1,2%. Estamos falando de pizarras de outros países. Os carbonatos, que sí que nos interesa saber que o carbonato sí que pode ser problemático. Ainda así temos, normalmente non chegamos a 1,2, 1,5%. Por que non é sempre o carbonato? No caso dos lousados, ou mellor, en caso de lo que estamos utilizando aquí, o tema do carbonato sí que nos interesa. Todas as cousas. Pero os carbonatos en sí o que fan é facer máis débil a pizarra. Máis débil no sentido
de que pode, sobre todo no tema da choiva ácida, a famosa ahora choiva ácida, que fai unha sustitución a choiva ácida, estamos falando de sulfuroso, os carbonatos, ao final de contas, son carbonato cálcico, fai unha sustitución por sulfato, e en vez de ter carbonatos temos yeso. Que problema hai co yeso? Aparte dos problemas que poden ter estéticos, se o carbonato está en forma de gránulos dentro da pizarra, pode producir roturas. 16 anos fai que traballo no clúster mañá e aínda non vin roturas ca pizarra española. Non hai acúmulos de yeso. Dentro dos carbonatos non é tan importante que teña moitos carbonatos, senón como ten esos carbonatos. Se está en forma de grumos, se non está repartido homogeneamente, ese é o problema. Teño visto pizarras, ensayado pizarras brasileñas con hasta eso sí, 4 ou 5% de carbonatos, que realmente está tan ben repartido que non hai problema con esas pizarras. Por eso facemos a exposición a CO2, que é outro ensayo. Cogemos as pizarras e metémolas 21 días a facer a unha atmósfera ácida e vemos se ten malos resultados ou resultados. Generalmente, que se pode ver? Pois que lle sale unha pátina de yeso, que lle chamamos un polviño que se quita simplemente ca auga da lección. Donde pode dar problemas esta pizarra? Na costa ou en cidades. Teñese visto problemas cerca, en fábricas, hai en Cosmos, por exemplo, que non está tan longe, ou en outros sitios que sí hai problemas nos alrededores da fábrica. Son problemas que se ven pasando simplemente pola carretera, non fai falta ver grandes cousas. Que outros ensayos que facemos a pizarra? Os ciclos térmicos. Aí é cando vemos unha pizarra, pode ser vai oxidar ou non vai oxidar. É a cantidade de azufre que ten esa pizarra, de sulfuros de hierro, non de azufre. As pizarras, salvo, generalmente casi todas teñen piritas. O sulfuro de hierro é moi común. Cal é o problema da pirita? A forma na que este esa pizarra. Podemos ter a que chamamos a pirita de hierro, ou digo a pirita de hierro, perdón, a pirita de oro, a pirita de plata. Son piritas que se lles ve que son cúbicas. A pizarra verde por aquí é moi típico ver esas cubos de metal nesas pizarras. Non é problemática se está así. O problema é cando a pirita está en forma que le chaman pirrotina, ou que é unha forma irregular. Esa pirita, pois, pode chegar a oxidar. Oxidar tampouco é grave problema. O problema é cando chorrea, estéticamente. Digo estéticamente porque hai xente que lle gusta a pizarra que chorrea, que deixa máis a pizarra verde apreciada por as súas marcas rojas. Despois, o mellor aquí non, pero en outros países teñenos pedido pizarra verde que oxide, que este con ese color rojizo xa. Outros ensayos que facemos para a pizarra, as petrografías. A petrografía é un ensayo que se fai moi pouco, pero moi útil. A pizarra, se ten unha historia, non hai unha canteira, unha historia, non hai moi necesario. Cando se abre unha beta nova, unha canteira nova, a petrografía danos información de como está esa pizarra por dentro. Podemos vela moi bonita, non fai moito, chegou unha pizarra que foi unha explotación que foi guau. Collemos a pizarra, a explotación en un ano estaba toda repartida, feita, e os 2 anos tiña a pizarra no laboratorio que sonaba así, en 2 anos. Como podemos saber que lle vai pasar esa pizarra con a petrografía? Podemos ver se ten problemas internos, como están esos carbonatos, como están esos sulfuros por dentro, os sulfuros de hierro. Podemos ter moita información que ao final é a que permite saber se esa pizarra vai ter continuidade co tempo ou bien esa canteira é un total desastre. A xente non a utiliza moito porque se fía bastante, esta canteira facía, non facía, pero realmente aquí en Lugo temos un exemplo de que unha canteira que está separada por 300 metros, non, 2 metros non, 20, que é o que mide a carretera, son totalmente distintas, sendo do mesmo color, son totalmente distintas.
non teñen nin o mismo carbonato, non teñen nin os mesmos sulfuros de hierro na mesma forma. Unha podese utilizar como pizarra para tellados e a outra están separadas por un camiño e son do mesmo pueblo. Que sacamos aquí de conclusións? A pizarra é moi aislante, a pizarra é impermeable, por eso ponémola nos tellados. E a pizarra, pois, aparte, se temos pensado utilizala nos viñedos, é inerte, estamos dicindo, non deixa residuos, e os residuos, entre comillas, que poda deixar, sírvenos como son azufre, ferro e outras cousas, podenos servir hasta como abono, digamos, que quizás o máis interesante, eu debe dicir, se alguén ten alguna pregunta que faga, quizás sexa máis interesante o tema físico que o químico que se utiliza neste caso. O da pizarra e os colores, a absorción de temperatura, é que é algo que nos encantaba no laboratorio cando traballaba con un compañeiro, e tiñamos uns termómetros postos tiñamos a ver canto alcanzaba a pizarra. Estamos falando de que alcanza 70 grados en media hora. 70, e de aí para aí. E non o ideal sería, dixemos, saberse, porque os físicos falan dos corpos negros absorben todo o calor e despois van soltando pouquinho a pouco. A pizarra negra é casi un corpo negro, pero estamos falando de unha pizarra pues, en pedra, máis ben, 2 centímetros, solta calor, sí. As pedras como calefacción utilizanse fai moito tempo. A pizarra, pues, evidentemente, se temos colores claros non vai absorber o mismo calor que se temos pizarras máis oscuras. Unha cousa que teña dúbida, xa que estou aquí planteo, pode afectar realmente ese calor en exceso? Aí por tocar un pouco unha cousa que me pregunté. Sí, vamos a ver, se aquí recibes unha época determinada do ano que tes unha insolación importante, a pizarra está quedando a unha temperatura moi alta, está logo emitindo un determinado día, pode haber problemas, evidentemente, no que ahora estamos falando de pizarra moito máis grosa. Sí, de pizarra que son coxiñas, non se pode dicir que non absorben iso, pero unha cousa que... Claro, aquí ao final, a ver, non temos os datos procesados das temperaturas acadadas, non? En comparación con, pero evidentemente pode chegar a ser un problema se supera un determinado valor. A realidade, nós vemos como unha ventaxa, no sentido de que vas a xenerar aí un microclima a priori onde non tens vegetación que compita contra o teu viñedo e que de alguma maneira vai a xenerar un microclima máis positivo no racimo. Agora, vai a ser excesivamente positivo ou vai a producir problemas por exceso de temperatura. A propia pizarra evita evaporación, tampouco... Claro, no. A realidade é que agora estou levando máis non tanto o tema da auga, senón a temperatura, o sea, pensemos as temperaturas nos meses de verán pues, poden chegar nesta zona a 40 e pico grados de temperatura no aire, que iso ao final se tes unha radiación directa sobre esa pizarra vai acumular eses 50-60 grados, pode xenerar unhas condicións excesivamente agresivas para a zona do racimo, é obvio. Non sabemos, non temos comprobado, o que intentamos é escapar dese punto, non? Pero porque a idea que manexamos é soster a auga no chan que pille a portas, ven a través da auga de choiva, ven a través da auga da rega, non? Que por eso a idea que non comentei antes é non empregar só sistemas de rega tradicionais de gota a gota que todos coñecemos, non? Pois a turbía que é visible, senón que o ideal sería instalar a rega soterrada, onde directamente ti xa terías unha reducción todavía maior, o sea, prácticamente se reduce a evaporación, non? Porque aplicas a auga por baixo do nivel do chan, pero que a mayor se lle poses a tapa, entendo isto como tal, claro, vas a conseguir todavía mellorar esas condicións no solo. Agora,
esa como non sabemos o sentido positivo. Agora, que poida haber un problema porque esa pizarra, cando temos esos golpes de calor extremos, xenere problemas na zona do racimo, microclima particular, pode ser. Esperemos que non. Tampouco En forma de evitalo, tampouco ten que ser negativo totalmente. no, claro. É unha cuestión que tenemos que ver, ¿no? Este ano pues, non tivemos estes golpes de calores tan exagerados e non vimos nada particular, o sea, que hai muchísimo peores, ¿no? Como o tempo nos dá a razón, nos dirá que hemos botado 10 anos na nosa vida por quitar. Bueno, hai xente que volta máis tempo con outras persoas e logo repite. A ver, hai que ter en conta que de toda a vida se dixo que os suelos pizarrosos eran moito máis adecuados, salían moito mellor viño os suelos pizarrosos que os outros. Non sei a este punto será certo, pero era o que dicían culturalmente. Non sei hasta que punto será certo. Bueno, aquí hai gente que seguro que pode darnos su opinión al respecto, pero... Non, pregunto, pero non por... No, eu creo que... Tanto de certo ten a afirmación. A ver, algún experto, por favor, en inmunología que andan por la platea, que se la... Hombre, non sei, a experiencia é que son viños, ou polo menos, distintos. A tipicidade, al final. Más callos, más redondos, más gruesos. Gruesos, redondos, dicho, ¿no? Sí, a ver, eu creo que o importante de aplicación dos xistos é que ao final o que estás a facer é voltar un material que normalmente tes no teu solo, na capa superficial, evidentemente, voltalo outra vez de novo. Al final, é unha forma de decir, isto se fai nos dinosaurios, non? Sí, claro. E agora de novo, pois estás devolvendo ali. Bueno, unha forma de darlle unha segunda vida que, como comentabas, a parte toda do abono, eu creo que non é relevante, ou, bueno, será complicado de ver que eso funcione con tal, eu creo que non. A realidade é que o importante son esos efectos, esas propiedades físicas que poidan axudar a parte de pechar o ciclo do viñedo nun ciclo sostible, onde non aplicas herbicidas, que comentaba, máis sostible, con menor impacto posible no teu viñedo. Ao final, porque ti apliques ali aquelo, a primeira outra pregunta que pode surgir é que pasa se hai algún problema? Serás a quitar. Aquí a experiencia que non vai haber ningún problema de nada, máis alá de que, bueno, eso se descomporá, pois pasará miles de anos en que se descompoña, pero bueno, non é ningún problema, non está facendo nada, porque ti non estás poniendo unha capa moito máis alá de 15, 20 centímetros, tampouco, non chegas a eso. Era Pepe, que estábamos falando no teu caso, por aí, non? Estamos con terzo incrementar a queremos aumentar a 15 para presentar. Exactamente. Estamos falando que son os 10 centímetros, non? O sea, non estamos metiendo aí unha cousa que se xa alterar as características reais do teu viñedo. Eu creo que Iso que despois da calor de noite chego a usar, o sea, porque hai anos que nos interesa e moito. sí, no, claro, que pode, isto vai a depender precisamente O trago da maduración como posibilidade que afectara positivamente, e tamén fomos bastante conservadores a hora de utilizar unha línea que non nos subira demasiado a temperatura. E despois, volvendo ao que decía antes, preguntaba do tema de claro, de facer os pés, isto está pensado para cubierta vegetal. Perdón. Está pensado para explotacións en cubierta vegetal, non para explotacións que se traballan de forma tradicional. Eu creo que sería bastante complexo. Penso que sería complexo. Sí, porque tenías que retirar o que cepas. Vamos a ver, cando ti faz os pés vai acompañando un arado, o sea, primeiro aras e despois por limpias, obviamente, se non terías que cavar todo, ese é un traballo de romano. Vale, entonces
Eu teño as miñas dúbidas, pero bueno. Hay que probar.